O Concello de Catoira prepárase para unha insólita moción de censura. O acordo entre PSOE e PP retirará da alcaldía ao nacionalista Xoán Castaño. Dende o BNG denuncian que ambas formacións presentarán a moción debido a que o Consello de Contas está a investigar a xestión dos anteriores gobernos socialistas. Unha acusación da que se defende o predecesor na alcaldía. As cuentas, o presuposto e as bases de ejecución envíanse todos os anos á Hacienda e veñen sempre informadas favorablemente. Por lo tanto, irregularidade ningunha. Dende o Partido Popular aseguran que non tiñan constancia de ningunha denuncia nin investigación. Nin nós sabíamos que se denunciara absolutamente nada, nin tiñamos constancia de nada, porque nós non estamos en este concello, nós non estamos en este edificio, neste goberno, non participamos, non temos nin papeles, nin datos, nin absolutamente nada. Todo o que sabemos gracias a que, a que solicitamos algún dato, pero para solicitarlo temos que saber o que o hai. Non podemos solicitar unha denuncia que non sabemos se existe esa denuncia. Ambas formacións xustifican a moción de censura na inactividade do goberno de Castaño. A nosa intención é gobernar, para iso fixamos a moción de censura, para poder facer cousas e para poder demostrar que nós si somos capaces de entendernos e que eles non foron capaces nunca, que si somos capaces de facer un pacto, que eles non foron capaces de facelo, a facelo sí, pero non a respetalo, porque o pacto si o fixeron, e que non son capaces a levar o Concello de Catoira pois a unha boa situación, non teñen esa ansia, esas ganas, o único que se dedican é a estar sentados aí. O alcalde, cada vez que celebrábamos un pleno, nos dicía presenten a moción de censura. Sí, presente a moción de censura. O que tiña que haber presentado é unha moción de confianza. E non presentou. E iso foi o que nos levou a facer a moción de censura. A moción de censura está pasando factura a ambas formacións. Os socialistas da vila aseguran que, a pesar da oposición do seu partido, ningún dos concelleiros votará en contra da moción. No caso do PP de Catoira, 2 membros abandonaron a formación, unha decisión que Caamaño entende e respeta. Ambas formacións tamén denunciaron a coacción que aseguran están a sufrir por parte de afíns ao BNG. Advirten que, de continuar, levarán o caso ás autoridades.